As críticas recibidas por parte do Partido Popular a primeiros desta semana, nas que insistían en reabrir a piscina pechada dende hai máis de 3 anos, parece que surtiron o efecto desexado. O Executivo boirense anunciou a reapertura inmediata das instalacións para 1 de marzo. E farano, ademais, de xeito gratuito durante os primeiros meses. Ao parecer, a decisión foi tomada unha vez rematadas as obras de acondicionamento levadas a cabo no seu interior. Anunciamos a reapertura da piscina municipal para o próximo día 1 de marzo. Despois desde que este goberno municipal realizara a maior inversión na reforma integral das instalacións deportivas do complexo polideportivo da Cachada, podemos anunciar esta reapertura da piscina municipal. Dende o Concello aluden a que as instalacións presentan na actualidade un aspecto totalmente renovado, grazas aos investimentos realizados nos últimos anos, que cifran en máis de 600.000 euros. Unha instalación que todos recordarán que se caía a pedazos, cun lamentable estado de abandono, con humidades, con graves problemas hixiénicos sanitarios e que despois de acometer un investimento tan importante de 640.000 euros, pois temos a oportunidade de ofrecer aos veciños e ás veciñas de Boiro unhas instalacións deportivas dignas e á altura do que merecen os deportistas do noso concello. O obxectivo do goberno local pasa por seguir realizando melloras nas instalacións. Xa temos adjudicada o que é a obra de Toitume do pabillón, que está pendente de ejecución por un orden de 172.000 euros que se lle vai a añadir a estos 640.000 que xa están executados. E, como decía a concelleira, queremos ir a máis alá e queremos tamén poñer en funcionamento esas salas multideporte que vai ser un añadido máis non só a piscina, senón aquelas actividades paralelas ao que uso da piscina. Foi unha pena que nesas dúas ocasións que se levou ao pleno a oposición votase en contra porque tiñamos 374.000 euros da Diputación para levar esa obra, pero seguiremos insistindo e buscaremos a financiación ou ben con fondos propios ou fondos de outras administracións para que en breve período de tempo sea unha realidade. Mentres tanto, o Concello traballa na municipalización da xestión para a ampliación dos servizos que se lle prestan aos veciños.